En primer lugar, quixera reiterar a extraordinaria labor que están a desenvolver as 7.000 persoas que están traballando nos montes e nos bosques galegos. O dato é suficientemente clarificador sobre a súa eficacia. De 1.906 incendios durante esta campaña, 1.483 tiveron menos de unha hectárea. Significa, en consecuencia, de unha forma moi clara, a eficiencia na extinción dos incendios forestais dos 7.000 profesionais que están a traballar neste momento nos bosques e nos montes galegos. Quero trasladarlles que, a pesar dos datos vos, en relación con calquer período de outros exercicios, quero trasladarlle a alerta que mantén o goberno galego durante o resto de campaña do verán, sobre todo durante o tempo que dure o vento de nordés. A superficie afectada é un terzo da media anual das últimas dúas décadas. Comprenderán, en consecuencia, que con estos datos, sí son datos extraordinariamente positivos, pero tamén é importante a preocupación que o goberno galego quere trasladar a toda a sociedade galega. Estamos ante un verán con moitos días de sol e con altas temperaturas e con ventos que levamos esta semana de rachas importantes. En consecuencia, vamos a seguir traballando, vamos a dar os datos. É evidente que os lumes forestais se están concentrando en determinados concellos, que os incendios máis grandes se producen en varios focos ao mesmo tempo, e que dentro das 24 horas do día, ahora, donde se inician máis lumes, é entre as 11 da noite e as 12 da noite. E isto acredita, en consecuencia, que temos todos xuntos, non só os 7.000 brigadistas que traballar, senón tamén a Guardia Civil, a Policía Autonómica, a Policía Nacional e os xuíces contra unhos actos que son evidentes, lamentablemente, actos que non poden ter cabida na sociedade galega nin na sociedade española.